3.000 euros de axuda pública a fondo perdido nunha man e unha multa de ata 50.000 euros na outra se cometes un erro informático antes de rematar o ano. Non importa se tes unha carpintería tradicional ou unha panadería de barrio. Un fallo no envío dos teus tickets comerciais á administración pode custarche todos os aforros dun ano enteiro de traballo. Ese risco de perder os aforros por tickets comerciais é real. Afrontan este problema miles de pequenos negocios en Galicia. Autónomos e traballadores de calquera vila enfróntanse a un control tecnolóxico sen precedentes. Moitos traballan como sempre, sen saber que as novas regras xa están activas nas súas caixas rexistradoras. Nas caixas rexistradoras e nos comercios, moita xente pensa que a digitalización é só abrir unha páxina web bonita. Outros cren que consiste en enviar ficheiros por correo electrónico ou pedir unha cita médica no móvil. Pensamos que a informática é unha opción voluntaria. Cremos que cada persoa pode elixir se quere usar computadores ou seguir co caderno de papel de toda a vida. Pensamos que podemos ignorar as pantallas e seguir traballando exactamente igual que hai 20 anos. Mais esa idea de que o mundo digital non vai contigo é o maior erro económico que podes cometer hoxe en día. Mais esa tranquilidade do caderno de papel acaba de rachar por completo neste ano 2026. Basta ler os decretos do Diario Oficial de Galicia e as resolucións da Axencia Tributaria. As leis fiscais cambiaron de forma radical e silenciosa. O que antes era un consello moderno agora converteuse nunha obriga legal estrita para calquera persoa que emita unha factura. Ao emitir calquera factura baixo esa obriga legal estrita, a primeira gran fenda apareceu co sistema informático chamado Verifactu. Trátase da nova factura electrónica obrigatoria aprobada pola Axencia Tributaria. Ata hai pouco tempo, calquera profesional traballaba de forma moi simple. Un fontaneiro de Monforte, unha tenda de Santiago ou un taller mecánico de Vigo anotaban as súas contas nun caderno sinxelo. Gardaban os recibos nunha caixa de zapatos ao remate do día e sumaban as vendas con calma a fin de mes. Todo ese mundo artesanal e próximo acaba de quedar fora da lei sen excepcións posibles. Nese mundo tradicional sen excepcións, se cometías un erro nas túas contas, corrixíalo a man cun bolígrafo sen problema. Falabas coa xestoría a finais de trimestre e presentabas os impostos con total tranquilidade. Iso rematou para sempre. Agora cada factura precisa un código único inalterable. É unha auténtica pegada digital rexistrada ao instante que viaxa directa aos servidores públicos sen poder modificarse xamais. Cada venda xera unha cadea matemática que bloquea a data, a hora e o importe exacto do tocobro. Non hai marxe para corrixir un número despois de emitir o xustificante ao cliente. E se alguén tenta corrixir un número no xustificante alterando o sistema, o castigo é inmediato. Se un programa de ordenador permite ocultar unha venda, a culpa non é de quen deseñou o software. A sanción de 50.000 euros vai directamente contra quen utiliza ese programa no seu negocio diario. A responsabilidade legal é enteiramente túa. Mais esa responsabilidade legal enteiramente túa non é nin sequera a parte máis fonda deste cambio. O que acontece debaixo da superficie vai moito máis alá da contabilidade. O verdadeiro motor que move todo en 2026 é a conexión en tempo real de a túa información. Os teus datos persoais, fiscais e laborais únense mediante algoritmos de intelixencia artificial. Aquí ábrese unha fenda que moi pouca xente comprende. Esa fenda que pouca xente comprende amosa dúas caras moi distintas cando usamos a coñecida plataforma da carpeta cidadá. Por unha banda, a administración ofrece un servizo comodísimo no teu teléfono móvil. Podes revisar o teu historial médico, os puntos do carné de conducir e as túas fincas no catastro. Todo nun só clic dende a casa. Evitas mañás enteiras de colas con carpetas de papéis. Podes descargar certificados oficiais en segundos sen pedir cita previa nin falar con ninguén. Mais esa facilidade agocha un sistema de vixilancia digital constante. Ese sistema de vixilancia digital constante ten unha contrapartida automática moi estrita para calquera cidadán. Os sistemas informáticos cruzan en segundos o que ingresas, o que gastas e calquera movimento bancario. Xa non hai un funcionario revisando expedientes a modo nunha mesa con café. Un algoritmo detecta calquera diferenza numérica ao instante. Ese sistema emite de inmediato notificacións electrónicas con prazos de resposta de apenas 10 días hábiles. Se hai un desfasamento entre o teu imposto declarado e os ingresos no datáfono, a alerta salta soa. Non hai negociación humana nin explicacións informais posibles. Sen negociación humana nin explicacións informais posibles, o reloxo non se detén por ninguén. Tes exactamente 10 días hábiles para responder na túa caixa de correo digital. Se non abres a mensaxe a tempo, a lei dao por entregado igualmente.
Os recargos económicos comezan a cobrarse directamente na túa conta bancaria. Para entender a gravidade deste mecanismo na nosa terra, compre analizar o impacto directo no tecido produtivo de Galicia. No tecido produtivo de Galicia temos máis de 200.000 traballadores autónomos en plena actividade. Suman dúcias de miles de pequenas empresas familiares. Elas manteñen vivos o comercio local, a gandaría, a pesca e os servizos esenciais en cada comarca. Para todas estas persoas, adaptarse a estes programas non é un capricho técnico, senón a súa propia supervivencia económica. Para axudar a esa supervivencia dos nosos negocios, a Axencia para a Modernización Tecnolóxica de Galicia activou fondos públicos moi importantes. A coñecida Amtega, xunto cos fondos europeos Next Generation, creou axudas como o Ticket Innova e o Kit Digital. Estas subvencións cobren ata o 80% do gasto en software e ciberseguridade. Permiten mercar ordenadores novos, instalar programas de xestión na nube e poñer barreiras contra ataques informáticos. Son millóns de euros postos en riba da mesa para modernizar o noso tecido tradicional. O diñeiro está dispoñible, pero aquí aparece a parte máis complexa. A parte máis complexa destas axudas é que moitas empresas pensaron que eran cartos fáciles e rápidos, contrataron axentes digitalizadores e asinaron contratos sen ler a letra pequena. Cando a subvención remata, descobren que o mantemento obrigatorio custa centos de euros ao mes do seu peto. Descobren que o servidor na nube, as copias de seguridade e as licenzas non son de balde. E se cancelan o servizo antes de tempo, a lei obrigas a devolver toda a axuda con xuros de demora. Xunto con esa obriga de devolver axudas e pagar mantementos. Na nosa sociedade líbrase outra batalla silenciosa igual de decisiva. Existía o medo real de que a intelixencia artificial marxinase a nosa lingua propia. Ata hai pouco, ao falar cun asistente de voz, o galego soaba extraño e robotizado. Eran traducións literais e ortopédicas do castelán ou do inglés que non reflectían a nosa forma de falar cotía. Se lle pedías ao teléfono buscar un trámite, non entendía os nosos termos nin a nosa pronuncia natural. Estábamos a piques de quedar mudos no novo mundo digital que se estaba a construir. Para evitar quedar mudos nese novo mundo digital, naceu o proxecto Nós en Galicia. Está impulsado pola Universidade de Santiago de Compostela e o Instituto da Lingua Galega. Adestran redes neuronais avanzadas para que teléfonos, vehículos e centros médicos comprendan o noso idioma á perfección. Alimentan os modelos con millóns de frases reais recollidas en todas as comarcas da nosa xeografía. En 2026 calquera cidadán pode falar con aplicacións públicas na súa lingua materna sen ter que cambiar ao castelán. Galicia colócase así na primeira liña digital europea. Esa primeira liña digital europea ponnos diante da decisión máis importante para o noso futuro. Non fai falta ser enxeñeiro nin mercar aparellos caros. A tecnoloxía é a nova base sobre a que funciona o noso traballo diario. Quen aprenda a manexar a súa identidade digital e os prazos legais aforrará tempo e protexerá o seu diñeiro. Pola contra, quen ignore estas ferramentas atopará trámites bloqueados e custos imprevistos. A digitalización de 2026 non vai agardar por ninguén. A chave do éxito está en informarse con claridade e anticiparse aos cambios sen medo. Se queres seguir entendendo as claves da nosa terra con rigor, subscríbete a Galicia en Repo. Se queres seguir entendendo as claves do que acontece na nosa terra con rigor e claridade, subscríbete a Galicia en Repo.